Bo día. Bueno, estamos ante un tema específico dentro da desfeita xeral que rodea o novo hospital de Vigo. Temos debatido en múltiples ocasións e non nos equivocamos, dende logo, dende este grupo, cando entramos xa nesta Cámara en 2012 solicitando precisamente a reversión dese contrato, como xa o facíamos previamente a ter entrado nesta Cámara, porque entendíamos que a privatización iba a ter uns resultados desastrosos, como estamos a ver na actualidade. No marco desa privatización, a Xunta decidiu dar un paso máis, permitindo unha aparición dunha nova figura profesional privada que fai pois as labores que ata agora eran encomendas de profesionais públicos que son os celadores e as celadoras. Ese persoal de transporte interno e xestión auxiliar ou TIGA é unha figura que ocupa ou sustrae parte pois desas ocupacións, desas funcións dos celadores e celadoras públicas e que xa puso en marcha noutras comunidades autónomas e noutros centros o propio Partido Popular, como pode ser no País Valencià e en Madrid, e que derivou no despido de decenas de celadores e celadoras, como vostede supoño que xa saberá, non? A situación actual é bastante grave porque están en perigo moitos postos públicos, pero ademais porque tamén está en perigo a calidade da asistencia. Agora mesmo esas persoas que evidentemente non teñen a culpa de traballar para esa empresa privada estánse a facer cargo de tarefas tales como pois, o transporte de citostáticos, de hemoderivados, de medicacións, de documentos con datos clínicos e absolutamente, de prácticamente todas as funcións dos celadores e celadoras salvo o traslado dos pacientes nas camillas e nas cadeiras de rodas que continúan facendo este celadores e celadoras. A medida, ademais, é bastante incomprensible, tendo en conta que vostedes privatizaron tamén outros servizos, como pode ser a cociña, como pode ser a lavandería, ou outros servicios que derivaron en que moitos empregados e empregadas públicos teñan que estar a facer agora mesmo un curso de capacitación para poder adscribirse a esa categoría de celadores e celadoras. É dicir, que paralelamente a que vostedes privatizan uns servizos e se ven obligados a aumentar ese cadro, digamos, o ese remanente de celadores e celadoras, vostedes lle restan ao mesmo tempo funcións concedéndoas a unha empresa privada, co cual agora mesmo temos dous tipos de persoal en teoría para realizar o mesmo traballo, estamos pagando dobremente un servizo, o cual, pois, dende a súa óptica liberal non deberá ser moi lóxico ni admitido, porque pagamos doblemente un servizo e, ademais, o servizo se fai en peores condicións. Sabe vostede que hoxe hai folga na sanidade pública de Vigo, evidentemente nos apoiamos, como fixemos dende o inicio, por múltiples problemas do hospital, polos servizos privados, pola privatización en xeral que supón, polas deficientes calidades e características do centro, que está a causar moitos problemas xa previos ao traslado, pero posterior tamén ao traslado, e tamén, evidentemente, por esa privatización dos celadores e celadoras. E claro, pues, a nosa obriga era trasladar aquí as preguntas relativas a como se está a prestar ese servizo. Cales son as encomendas profesionais que o Servizo Galego de Saúde asume como propias desa suposta nova figura profesional que se coñece como TIGAS, evidentemente, cales son aquelas que van a quedar ou que van manter celadores e celadoras do Servizo Galego de Saúde, porque entendemos que a partir de aquí, esto será o primeiro centro que vostedes tenderán a expandir este modelo, como xa fixeron no resto de lugares onde se iniciou pues, este tipo de privatización desta categoría profesional. Cale o número de persoas contratadas ao traverso desta modalidade que vai ter ou que xa ten o novo hospital de Vigo. Lembrolle que en área viguesa hai 450 celadores e celadoras. Cales son as características en canto a uniformidade, hixiene e confidencialidade que deben manter as persoas que desenrolen este traballo e que coñecementos se lles exixen? E, evidentemente, cal é a súa retribución media? Nos entendemos que, como no resto de servizos privatizados, as condicións laborais, está claro, para estas persoas son moito peores, hai menos plantilla e con salarios máis baixos,
E en canto ao tema da uniformidade, eu xa os vin no propio centro, van algúns vestidos con roupa de rúa, a súa propia roupa, outros levan un polo de cor beige, de cor marrón. Entón, non entendemos cales son as exixencias que a Xunta de Galicia, si é que ten alguna, lle fai pois, as empresas que contratan. Personal vestido de calquer maneira, sin unhas condicións, en algúns casos, dixene pois, cuestionables, non polos propios pacientes, sino pacientes traballadores, sino polas condicións nas que teñen que trasladar, pois decía que trasladaban hemoderivados e fármacos, incluso quimioterapia. E ademais, preguntábamos por eses datos dos pacientes e das pacientes porque están a trasladar agora mesmo historias clínicas, están a trasladar datos de probas, toda esa, digamos, todas esas encomendas que ata agora tiñan os celadores e celadoras públicos. Por outra banda, a pregunta sobre os coñecementos pois é bastante obvia, non? Porque aínda que os celadores e celadoras das listas de contratación de entrada non teñen exixencia de ningún cursiño, eses celadores e celadoras que teñen ou que en ese momento accederon a unha praza pública tiveron que pasar unha oposición e, polo tanto, estudiar para a mesma na que se fan ou se avalían os coñecementos tamén en materia sanitaria e tamén algo moi importante, movilización dos pacientes e tamén algo moi importante como se deben trasladar as probas, as mostras, porque eu recordo que, aínda que a movilización dos pacientes a siguen facendo por agora os celadores e celadoras, é certo que as mostras clínicas, as analíticas, etcétera, etcétera, xa se está a levar eses profesionais privados e xa está habendo bastantes problemas, sobre todo no servicio de urxencias, porque non hai persoal suficiente e as mostras chegan tarde a ese servizo de laboratorio. Non, xa houbo problemas. Outra pregunta, cal é a empresa que presta ese servizo, que tipo de contrato e que de duración ten para o mesmo e como se preservan eses datos das pacientes e dos pacientes. Non é baladí que vostedes pois sigan a contratar con esas mesas más empresas as privatizacións e é evidente que temos dereito a coñecer canto tempo vai a durar ese servizo privado e que características ten. De momento, máis nada, valorarei na segunda quenda de intervención. Moitas grazas, señora Solla. Para respostar, ten a palabra a señora Prado Bamonde. Moitas grazas, bo día. Ben, con data do 21 de febreiro do ano 2011, asinouse polo Servizo Galego de Saúde o contrato de concesión